O Centro de Saúde de Rianxo conta na actualidade con tan só 4 médicos. Son a metade dos que tiñan asignados, co que resulta imposible prestar unha axeitada asistencia a todos os pacientes. A plantilla inicial era de 8 médicos, actualmente estamos en activo 4. Xa fai moito tempo que unha das plazas se reorganizou de maneira que entre todos os compañeiros están os pacientes redistribuídos para que teñan a súa asistencia. Por outros motivos hai outra plaza que quedou vacante e logo actualmente contamos con 2 compañeiros de baixa que seguramente se prolonguen máis do deseado. Pensando ademais que chega a época do verán, que seguramente querramos coller vacacións algúns de nós ou todos porque xa estamos cansados, pois vese a situación un pouquiño complicada nestes momentos. A saturación non se limita á atención primaria, senón que repercute tamén negativamente no servizo de urxencias e no hospital de referencia, o que acaban sendo derivados moitos pacientes. Ao ser esa demora tan larga, iso fai que a moita xente teña que acabar recurrindo a vir por urxencias porque ten problemas que non poden demorarse esa semana ou esas 2 semanas que tarda a cita, co cal todavía se nos sobrecarga máis. A xente ten unha cita a 1 hora, se lles acaba atendendo 1 hora, hora e media máis tarde, porque ás veces hai tamén saídas, urxencias na ambulancia, traslados a Santiago. Santiago, o hospital nos queda a unha tiradiña en ambulancia que pode ser entre 45 minutos tranquilamente, dependendo do sitio onde estea o paciente. E todo iso sumado a que é unha población moi envejecida, con moita patología, pois fai que estemos no momento actual que estamos, coa xente descontenta non pola atención en sí, sino eu creo que o problema é a falta de accesibilidade a unha atención pronta, nun tempo prudencial. A protesta celebrada ás portas do Centro de Saúde Rianxeiro sumouse outra simultánea en Ribeira, onde a saturación ten como resultado listas de agarda de máis de 2 semanas para unha cita co médico de cabeceira.